Uns preparan de cara ás festas da Feira do Cocido e do seu mes e outros xa miran de cara ao Nadal. Falta apenas mes e medio, pero xa comezan os preparativos. Este luns reuniuse a comisión encargada de organizar a cabalgata de Reis. Foi a primeira xuntanza preparatoria en Lalín na que participaron a concelleira de Industria e Comercio, Fe Cortizo, dúas técnicas municipais e o responsable de Protección Civil. A partir de aquí e ata o próximo 5 de xaneiro traballarán arreo para non defraudar a ilusión dos centos de cativos que de seguro quererán presenciar a chegada das súas majestades os Reis Magos dende Oriente. E mentras, xa se coñece quen diseñará a postal coa que o Concello lalinense felicitará as festas de Nadal aos seus veciños. Será a pintora lalinense Carmen Pallo. A artista sucederá a compañeiros como Willy, Pilar Taboada, Gloria Alonso e Antón Lamazares, que realizaron as postais dos anos anteriores.